Hai uns días coñecíamos a historia de Bombón polas redes sociais. Esta imaxe así coas súas patiñas rotas encollíanos o corazón e hoxe queremos coñecer a súa historia. É filla de Truca e de Fores, dos perros que están abandonados e que circulan polas rúas da Estrada. E o ano pasado xa supemos a existencia dunha camada. Ahora sabíamos que tiña 5 cadeliños e de repente o miércoles chaman que ven unha cadeliña que a ven ferida. Levo aquí ao veterinario que temos, ao centro veterinario da Estrada, e fanlle unha radiografía e quedan impresionadas porque vemos que temos unha fractura das dúas patiñas. Entón, automáticamente xa me recomendaron ir para Santiago porque tiña que ser operada. Entonces, xa automáticamente se colgou todo nas redes para que a xente se volcara porque nos habían calculado máis ou menos que podía ser 1000 e pico euros cada pata. Entonces, ahora, gracias tamén ao Concello que se implicou e a xente, pois dimoslle salvado a vida porque vai ter unha calidad de vida boa, din que va a camiñar e vai poder correr como un canciño normal. Entonces, estamos dándolle gracias a Dios por eso, a verdad. Como é Bombón? Pois é un ángel, sabes, ten unha mirada moi tierna, para nunca ter contacto cos humanos, pois sabes que cariñosa con todo o mundo e te mira así como diciendo, eres mi salvación, o sea, os humanos ahora son a súa salvación. Porque ahora ten 3 mesiños aproximadamente. Sabes que non ladra, non se queixa nada. Uiña canto quere, Porque ela ten que estar agora canto tempo así inmobilizada? Enteiro inmobilizada. Imagino que haberá lista de espera agora para cando ela este recuperada levar para unha casiña. Efectivamente, temos lista de espera, pero sí é certo que somos moi exigentes, xa con todos os animais, porque hai que cubrir un cuestionario, cumplir unha serie de requisitos e despois facemos a adopción. Mía, ti és a encargada de dar o visto bo e facerlle sobre todo un seguimento á familia que leve a Bombón. Bueno, esto lo hacemos entre todas, pero evidentemente como llevo tantos años también con la madre y ahora con el padre, pues tengo un vínculo con ellos. Y claro, vamos a buscarle siempre a todos los animales que siempre pasan por nuestras manos, porque ellos tienen un pedacito de nosotros, buscarles el mejor hogar. Y luego nosotros tenemos una peculiaridad porque siempre esa persona va a tener un contacto con nosotros. Nosotros siempre vamos a saber de ese animal. Bueno, pero é que mira, vendo estas cousiñas, estes peludiños, é normal que se nos abran do corazón, Belén, porque aquí tedes familia numerosa. Sí, aquí temos unha camada de 4 irmáns para adopción, así que animádevos a adoptar, poñedevos en contacto con Patiñas da Estrada para adoptar. Buscamos a veces hogares de acollida, porque non temos un local tan grande como para albergar a veces a tantos animais, entonces temos casas de acollida tamén,